punto da orde do día é a aprobación, se procede da acta anterior. Están rematadas a acta do 11 de xuño de 2020, a do 15 de xuño e a do 25. Faltan por redactar a do 6 de agosto e a de 25 de agosto. Entonces, se hai alguna... Alcalde, parece que non hai ninguna, entonces quedan aprobadas. Quedan aprobadas, entonces, por unanimidade dos asistentes. Sí. O segundo punto da orde do día é a aprobación se procede do dictame sobre a aprobación da bonificación do 75% do imposto de construcións, instalacións e obras respecto da instalación dun ascensor no edificio sito en Novoa Santos 10 Melide. Leo o dictame. Procedo a lectura. Hola, non fai falta. Bueno, pues entonces inicia o debate, ¿no? Vamos a ver, na palabra o portavoz de Adiante Melide. Como están nos distintos informes sobre a bonificación, creo que non cabe entrar a explicación, é un trámite ordinario, por lo tanto digo de someterlo a votación e Pergunta vostede. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Pois, nos analizado o expediente, visto os informes favorables, se adiantamos que o noso voto vai a ser a favor. Pergunta vostede. Ten a palabra o portavoz do Partido Socialista. O noso voto tamén é a favor. Chegado a este punto, vamos a proceder á votación. Votos a favor? Vale, entonces xa non temos nin votos en contra nin abstencións. O terceiro punto da orde do día é o dictame sobre dación de conta do informe de intervención municipal de referencia 289M/2020 de data 29 de xullo en aplicación da Lei 15/2010 do 5 de xullo sobre loita contra a morosidade nas operacións comerciais e período medio de pagamento a proveedores relativo ao segundo trimestre do exercicio 2020. Tamén, como xa dispoñen del, pues, darse por enterados, non? Non me saltei ningún, non? Sí. O punto cuarto é tamén dictamen sobre dación de conta do informe de intervención municipal de referencia 290/2020 de data 29 de xullo de 2020 en relación ás obrigas trimestrais de suministro de información das entidades locais por parte da intervención municipal ao Ministerio de Facenda referentes ao segundo trimestre do exercicio 2020. Orden Act 2105/2012 de 1 de outubro. Tamén, como xa dispoñen del, pues, darse por enterados. Seguidamente están o punto 5 da orde do día, que é dictame sobre dación de conta do decreto da alcaldía número 462/2020 do 11 de setembro de 2020 en relación á aprobación das liñas fundamentais do orzamento para o exercicio 2021. Entonces, tamén dación de conta, xa dispoñen do decreto. Pasamos ao seguinte punto, que son as resolucións da alcaldía, que trata de darse por enterados dos decretos dictados pola alcaldía dende a última sesión e cuxa copia foi entregada a cada un dos grupos políticos numerados do 395 de data 4 de agosto de 2020 ao número 499 de data 29 de xuño de 2020, ambos os dous incluídos. Sí. Pasamos ao turno de mocións, rogos e preguntas. Hai unha moción do Partido Socialista. Sí. Bueno, hai unha moción do Partido Socialista cunha emenda do Partido Popular. A
moción é sobre o sobrecusto dos gastos de limpeza e desinfección dos centros educativos de titularidade autonómica para os concellos. Polo que procede a defender a urxencia. Entonces, como en outros plenos, proceda vostede a defender a urxencia, a dicir porque considera vostede que é urxente. Bueno, brevemente, a urxencia é a situación de pandemia que estamos vivindo e dos custos que estamos asumindo as administracións locales que nos parecen impropios e creemos que é o momento que as administracións, tanto do Estado como as administracións autonómicas, evidentemente teñan un paso adiante e asuman as competencias que a eles lles corresponden e os concellos, evidentemente, poder colaborar decididamente. Moi ben, señor Prado, se me gusta que defenda vostede a urxencia en 25 segundos, como procede. Por lo tanto, vamos a proceder a votar a urxencia da moción. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Proceda, entón, a defender a súa moción. Moitas gracias. Como decíamos antes, o Partido Socialista cree que é un momento importante, originado por esta pandemia do COVID-19 que estamos sufrindo. As administracións públicas, evidentemente, deben ser comprometidas e deben dar pasos adiantes para apoiar a poboación e poder ir recuperando a normalidade dentro desta anormalidade, pero ir recuperando con seguridade e con tranquilidade, pero sobre todo con seguridade para os ciudadanos. Por eso, a Deputación da Coruña foi sensible a moitas consultas que estaban facendo de distintos gobernos municipais, trasladándolle as dudas se podrían reclamar os custos e os sobrecustes que están asumindo en este momento importante para a ciudadanía. E a Deputación da Coruña foi clara, nun informe que encargou aos seus servicios jurídicos, foi clara e concluinte no que dixeron os xuristas. Di que tanto as instruccións aprobadas polo Consello Territorial do Sistema Nacional de Saúde como as recomendacións sanitarias polo Comité Clínico para o protocolo de data 22 de xulio di que esas medidas de limpeza e desinfección dos centros educativos deben unha competencia de titularidade autonómica, que por eso as autonomías teñen transferidas competencias en educación. A este obxecto di que hai que crear un entorno escolar saludable e seguro. E iso, evidentemente, son medidas sanitarias e medidas educativas. E que sepamos, desde o Partido Socialista, que sepamos desde moitos gobernos municipales, as medidas de carácter sanitario e as medidas de carácter educativo non son competencias dos gobernos municipales. Despexan as dudas a Diputación Provincial, os servicios jurídicos da Diputación Provincial, vai por dúas liñas. Unha, na liña sanitaria, e xustifica claramente de por que as medidas sanitarias son competencias autonómicas, e así o marca a Lei de Saúde de Galicia no seu artículo 80, e tamén as leyes de ámbito local, que claramente non recollen que a cuestión sanitaria tiña que ser unha competencia municipal. En a liña das competencias autonómicas, na liña de educativas, é exactamente igual, claro e concluinte, o informe xurídico da Diputación da Coruña, non? E fala de que a Lei Orgánica de Educación e as leyes das bases de réxime local falan de que o deber de conservación dos centros educativos de infantil e dos concellos, pero o deber de conservación, non máis alá, non máis alá. Sin abundar no argumentación da asesoría xurídica da Diputación que, como dixemos antes, é clara e concluinte, dicindo de quenes son as competencias sanitarias e as competencias de educación. Tamén compre lembrar que a Xunta de Galicia foi receptora de casi 93 millóns de euros por parte do Estado. Fondos que iban destinados exclusivamente a educación. E esos fondos son os que tiñan que estar agora recibindo os concellos, na parte que lles corresponde, para poder abordar as labores de limpeza e de desinfección. No caso do Concello de Melide estamos falando mensualmente 7.850 euros. Repito, para que costen ata 7.850 euros que están asumindo os ciudadanos e ciudadanas de Melide para limpar os 3 centros educativos a escola infantil que estamos asumindo cando a Xunta tiña que dar un paso adiante e asumir isto. Pásanos a este Concello de Melide e pásalle
a outros. Evidentemente, estos 7.850 euros que non estaban orzamentados teñense que detraer de outras partidas. Evidentemente que nos sufren son os ciudadanos de Melide por abordar competencias que non lle corresponden e que corresponden á Xunta de Galicia. Por iso, o Grupo Municipal Socialista solicita ao Pleno da Corporación Municipal a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, instar a Xunta de Galicia a cumprir coas súas obrigas e responsabilidades no ámbito sanitario e educativo, dispoñendo dos medios e materias persoais e dos recursos económicos que sexan precisos para garantir que a volta á clase e o curso académico poda desarrollarse de maneira presencial, segura e con calidade. Segundo, no caso de que a Xunta de Galicia decida encomendar ás entidades locais novas funcións e responsabilidades en materia de conservación e mantemento dos centros educativos, que proceda á delegación formal das mesmas e realice a correspondente consignación presupuestaria para sufragar tales gastos. E terceiro, instar a Xunta de Galicia a que proceda á compensación dos sobrecustos que os concellos están a soportar como consecuencia dos gastos de limpeza e desinfección dos centros educativos. Entendo que rematou vostede. Ten a palabra o voceiro de Adiante Melide. Dende Adiante Melide estamos de acordo ca base desta moción porque estamos vendo nos últimos períodos que se nos están imputando aos concellos por parte da Xunta de Galicia gastos que non nos corresponden. E, polo tanto, esperamos que dende a Xunta de Galicia, pois, a través da FEGAM, se protagonice e se reintegre aos concellos pois estas partidas orçamentarias que non estaban contempladas nos nosos orzamentos porque non nos corresponden. Por exemplo, para, como ben dixo o concelleiro de Deportes e Urbanismo, tuvemos que facer unha reserva extraordinaria hasta o 31 de decembro deste ano para esas medidas higiénicas extraordinarias polo tema do COVID por un importe total de 31.399,50 correspondentes ao orzamento de 2020, a maiores do que se paga por o establecemento de limpeza no colexio con normalidade. Pero non só é os centros educativos, senón tamén é o centro de saúde, que tivemos que facer un reforzo do servicio de limpeza e desinfección por un montante global de 800 euros ao mes sin IVA ata o 31 de decembro correspondentes ao orzamento do presente ano, que, por certo, que somos un dos poucos concellos pois que aínda temos que manter e sufragar gastos deste tipo nun centro de saúde. Por tanto, fixémolo porque así que consideramos que é necesario polo tempos que estamos a vivir, pero tamén queremos necesario que a Xunta de Galicia pois asuma os gastos que lles corresponden e non aos concellos. Rematou vostede, entendo. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Moi ben, moitas gracias. Ben, dende o Partido Popular vimos de presentar unha emenda que se resume en 2 puntos, pero antes de proceder a lela, queremos contextualizar a moción que trae aquí o voceiro do Partido Socialista e que tamén apoia Adiante Melide na base das competencias locais. Ben, como podemos analizar na moción que teremos a discusión este pleno, pois o primeiro que ten que levantar o PP é que a conferencia na que se basa esa moción, é dicir, a conferencia que se realiza cas comunidades autónomas por parte do Ministerio de Educación, se realiza o día 27 de agosto e a Xunta o que fai o día 30 de agosto, é dicir, é unha das primeiras comunidades autónomas en adaptar ese protocolo e transcribir exactamente o mesmo que pon o Ministerio en canto ao protocolo básico para unha volta ao cole o máis segura posible. Dende esta bancada tamén queremos dicir que son tempos de incertidume e que son tempos difíciles para todas as administracións e por eso que é necesaria a cooperación e o respeto institucional entre todas elas.
Analizando o caso galego, temos que poñer enriba da mesa tamén as súas peculiaridades. É dicir, en Melide, por exemplo, temos 3 centros educativos, cada un cas súas características especiais e un, sobre todo, cunha carga maior que o número 1 con un comedor. Por lo tanto, é difícil atallar estas cousas en canto a limpeza, debido a que un protocolo básico que establece o Estado establece a pouco máis de 13 días de comezar o curso, e a Xunta de Galicia pois o que fai é transcribir, como digo, literalmente as recomendacións. Somos sabedores de que a Consellería de Educación puxo a dispor de todos os centros todo o material de protección para o persoal, para iniciar o curso, e tamén sabemos de que o informe ao que fai alusión o señor Prado na moción do PSOE, do que somos tamén coñecedores e tivemos ocasión de darlle unha lectura, parécenos que informes pode haber para todos os gustos, non? É dicir, a FEGAN, que dende o ano 2007 vincula as competencias locais, como ben dixo o voceiro da Adiante Melide, que niso estamos de acordo, é dicir, que sexa a FEGAN quen centralice a negociación entre as administracións, sobre todo a nivel municipal, para min é moito máis fructífero, se podemos dicir iso. Pois, seguindo co informe ao que fai referencia esta moción, podemos decir e determinar que utiliza o eufemismo da sanidade, é dicir, temos, por unha parte, unha lei de saúde pública e unha competencia a nivel interior da comunidade autónoma, a nivel exterior a sanidade do Estado, e, por outra parte, temos un convenio da FEGAN que sí que é vinculante, firmado desde o ano 2007, que di que os centros educativos de titularidade municipal e os de infantil e primaria son competencia dos concellos. Ese informe sí que é vinculante. Non é o mismo, que sí que pode ser preceptivo, pero non vinculante, o informe da Diputación Provincial. Polo tanto, eu creo que ningún dos que está aquí, ou polo menos desde a miña humilde opinión, non somos técnicos lingüísticos, pero sí que sabemos que desinfectar é limpar. E, polo tanto, limpar está dentro das competencias que asume o Concello á hora de levar a cabo executar as súas competencias dentro da administración local. A Xunta de Galicia asuma as súas, que é limpar os centros de educación secundaria e de FP. Por iso, poñemos encima da mesa unha modificación do acordo en 2 puntos fundamentais, que son instar o Goberno Central a dotar de maneira definida e real de fondos específicos para a ampliación das medidas contempladas no documento aprobado na Conferencia Sectorial de Educación do xoves 27 de agosto, tanto a nivel da Xunta de Galicia como a nivel dos concellos. E como segundo punto, instar a Xunta de Galicia a seguir poñendo en marcha todas as medidas acordadas cos Ministerios de Educación e Sanidade para garantir a maior normalidade nas aulas e para establecer a mellor situación posible para a consecución dos obxectivos académicos marcados para o curso 2021, con especial énfase no cuidado do benestar emocional de todo o alumnado na volta ás aulas. Non me quería esquecer da referencia que fai o señor Prado con respecto aos 93 millóns que o Estado transfire á comunidade autónoma. Sería bon que tamén, dende o Goberno Central, se nos dixera xa a estas alturas, parece ser, da segunda onda ou vaga da pandemia, que nos diga o Goberno Central como se van a executar ou onde están ou cales son os criterios para eses fondos COVID, eses fondos anunciados en múltiples ocasións polo Goberno de Sánchez e do que non sabemos aínda nada. Polo tanto, nos instamos a modificar o acordo en esas 2 liñas e o argumentario e os puntos que acabo de referir. Moitas gracias. Rematou vostede. Bueno, eu creo que o compromiso é limpar os centros. Ese é o compromiso que ten o Concello. O que pasa é que aquí hai unha cuestión excepcional. É unha cuestión excepcional. E en esa cuestión excepcional o problema é que pagamos nós. E sería lóxico que nós seguiramos pagando o que se pagou sempre. E non que cando hai un gasto excepcional sempre se fan cargo os concellos.
Unha cousa absolutamente curiosa. O feito é que nós temos que poñer ao mes a cantidad que dixo o vocero do PSDG. Iso é un feito. Supoño que iso debería de estar previsto e debería estar dotado económicamente porque nós temos que limpar, por exemplo, os baños e zonas comuns 3 veces máis ao día, que temos que pagar nós e sin ningún tipo de axuda. Iso é o que é incuestionable. É dicir, a nós, desde aquí ao 31 do 12, que, dependendo de como vaya funcionando o asunto, teremos que poñer máis ou menos diñeiro. E ese é un feito. O feito é que nós vámonos a aproximadamente 8.000 euros e non só eso, senón que tamén no centro sanitario que hai en Melide tamén nos temos que facer cargo non do normal, do excepcional tamén. É dicir, facémonos cargo do normal e facémonos cargo do excepcional. E se nos facemos cargo do excepcional de todas as cuestións que se tienen que poñer encima da mesa, pues vamos gastar todo o diñeiro solucionando problemas a outras administracións. A mí pareceme perfecto da cooperación entre as administracións, pero que cooperación temos en este momento? Eu necesito ahora mismo unha cooperación económica, porque o resto, pois, xo fai a xente, pero a cooperación económica, onde está? A dotación económica para a limpeza, ou non se sabía que estábamos nunha vaga destas características e que tiñamos que poñer cartos porque hai unha excepcionalidade? Pois, home, parece evidente. Temos diñeiro para iso? Non, señor. Que non ten que poñer? Nós. E iso é o que digo eu. E iso é o que me parece, a min, pareceme francamente mal. É dicir, cando hai un problema de calquer característica, derívase a as entidades locais. Bueno, xa pagarán eles, que se arregle. Hombre, pois a min, personalmente, e utilizando tan solo o sentido común, non me parece razonable. Non me parece razonable. Bueno, iso era o que tiña que decir en este momento e paso a palabra ao portavoz do Partido Socialista Obreiro Español. Moitas gracias. Desinfectar, eliminar de un cuerpo o de un lugar los gérmenes que infectan y que pudieran provocar una infección. Limpiar, quitar la suciedad superflua. Dalia García, limpiar e desinfectar. Da igual que seña un día, o sea, que se faga unha vez ao día ou que se faga 3. Bueno, pois entonces paguemos los concellos. E aseguro-vos que viña sin ánimo de entrar en moito debate, pero bueno, como limpar e desinfectar para Dalia García, para o dicionario non. Bueno, da igual. Evidentemente non vamos a aceptar esta emenda. O sea, que non... Voume parar moi pouco. Sin entrar no fondo na emenda, perdón, dime, os fondos COVID do Estado que vai ser deles? Bueno, mandaron os 93, que queres? Que vos manden os outros 93, e cando esos 93 que vos mandaron todavía non chegaron aos concellos. Esos 93 eran exclusivos para a educación. Os colegios non o viron e os concellos non o viron. Queren que vos manden outros 93? Bueno, pois que manden outros 93. A culpa sempre é do goberno do Estado. Por eso a Xunta di que transcribe o que di o protocolo na conferencia estatal. Bueno, pues entonces a culpa de que non cobremos os concellos os gastos que estaremos extraordinarios, a desinfección e limpeza extraordinaria, a culpa do goberno estatal, entendo, facendo un silogismo. Bueno, vou entrar en materia disto porque non a podemos aceptar, sinceramente. Punto primero, instar ao goberno central a dotar de maneira definida e real de fondos específicos. 93 millóns de euros e dotar de maneira definida e real. O sea, innecesario este punto, porque xa os dotou. Porque igual non sabedes que os fixeron. Pero tiene o segundo punto, para máis escarnio do primeiro, di instar a la Xunta de Galicia a seguir poñendo, a seguir. Non, a seguir non. A que faga, a que poña en marcha, a seguir poñendo en marcha todas as medidas acordadas. Non, a seguir non. A que faga, a que poña medidas en marcha. Na primeira exposición que fixemos aquí, tanto o compañeiro portavoz de Melide como eu mesmo, non dixemos, a parte da limpieza, os gastos extraordinarios que estivemos asumindo nos concellos por parte da Brigada de Obras intentando satisfacer todas aquelas demandas que facían os equipos directivos e as AMPAs, aos cales, a uns e aos outros, lles damos as súas gracias pola súa colaboración sincera, sempre sinalando cal era o que había que facer para empezar mellor o curso escolar. Con poucos medios, pero sempre sinceros foron en pedirnos, e nós sempre apoiamos ca nosa Brigada de Obras, con todos os medios de todas as concellerías para que eso pudera ser. A esos elles hai que reconocer o traballo, por favor, que a Xunta que siga poñendo, que siga que empece, hombre, que empece. Realmente
É infumable isto, igual que son infumables as outras argumentacións. Eu quedome con que limpar e desinfectar son o mismo. Rematou vostede, entendo. Sí. Ten a palabra o portavoz de Adiante Melide. Se fan o favor. Sí, vamos a ver, só dúas matizacións. Que eu sepa, a limpeza básica está nun contrato cunha empresa que está caducado e haberá que poñelo ao día, e ahora mismo está declarada unha pandemia, que eu sepa. Por lo tanto, estamos nunha crise sanitaria. E as medidas que se impoñen cando se trasladou da fase 3 á fase dunha suposta normalidade, e estamos agora no inicio do curso escolar e se implantaron unha serie de medidas a causa da crise sanitaria, por lo tanto son medidas sanitarias, non son medidas de normalidade. E como son medidas sanitarias, a competencia é da Xunta de Galicia, como ven no Real Decreto 1634/80, cando se transfire á Comunidade Autónoma de Galicia as competencias en materia de traballo, industria, comercio, sanidade, cultura e pesca. E no seu artigo 32 di que os programas sanitarios tendentes á protección e promoción da saúde, tales como a higiene maternal, infantil, escolar, industrial, laboral, deportiva, mental, etc., así como as accións sanitarias pertencentes en materia de enfermidades transmisibles. Por lo tanto, creo que está claro. E a cuestión que para os concellos, se fora un tema puntual, e temos capacidade, pero, claro, se a 31 de decembro temos reservado, temos que facer unha modificación presupuestaria, porque non está contemplado no contrato de 34.000 euros solo para os centros escolares. Se nos vamos a 12 meses, solo nos centros escolares son 102.000 euros. Eso, como ben sabes, descoloca un presuposto municipal, non? Cando non son competencias propias dun concello, non? E xa non falamos do centro de saúde, porque ascenderíamos a 12.000 euros a maiores en 12 meses. Por lo tanto, non dicimos que non asumamos ese gasto, que temos que asumilo, pero ese gasto o ten que compensar, como ben di a moción, a Xunta de Galicia, porque son gastos que lle corresponden á Xunta de Galicia. Rematou vostede, entendo. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, eu sei xa na miña primeira intervención que non era lingüista, nin se me ocurriría, vamos, pero sí que sei algo por titulación das competencias que ten a comunidade autónoma, e moito que lle pese ao señor Prado, que sempre me quere dar leccións así moi vehemente, despois el discúlpase e di que non é a nivel personal. Bueno, pois eu sei ler, señor Prado, e sei perfectamente, e ademais estamos de acordo, está vostede de acordo comigo, que desinfectar e limpar, e por eso no acordo da CEGAM do día do ano 2007 se establece como unha competencia municipal, vale? Entón, a partir de aí era onde quería eu chegar, é dicir, si os concellos, e neso creo que todos os que estamos aquí e temos un acta de concelleiros e concelleiras, creo que somos defensores dos intereses de Melide, creo que somos defensores do municipalismo, e é certo que moitas veces o concello ten que arrear antes que ninguén por ser a administración máis próxima ao cidadán. O que sí que non vou a consentir é que se utilicen os 93 millóns de euros que normalmente o Estado lle ten que transferir ás comunidades autónomas para dicir que eses son os fondos COVID. Os fondos COVID, sabe cantos hai en este momento en Galicia? Cero fondo COVID para a comunidade autónoma, para os concellos, por ende. Entón, entendo que isto para ti, non sei como calificaches, infumable, sea infumable. Eu non vou a entrar a calificar unha moción dun grupo como o teu, como o Partido Socialista, porque estás na túa linda ribeira de traer este pleno o que como grupo, como representante municipal queiras. E, polo tanto, dende o Partido Popular se discute dentro dos límites da democracia e dentro dun tema
que non podemos estar de acordo, ou chegaremos a acordo, pero nunca vamos a entrar a calificar o que un grupo trae para discutir, gustarache máis, gustarache menos, pero non o imos a calificar con ese ton despectivo. E por iso o da colaboración sincera e a que eu apelo nestes tempos de pandemia, tamén quero que se teña en conta nos coles. Non está a Conselleira de Educación, pero si é certo que para unhas cousas se exixe a Xunta que leva a cabo, pois, neste caso, a limpeza de algo que non lle corresponde, a pesar de ser unha situación extraordinaria e excepcional, ou é para todas as administracións, incluído tamén a do Estado, si que non é unha situación excepcional o arranxo dunha tubería nun patio dun cole e se lle pide á Xunta de Galicia cando foi provocado por unha actuación municipal. Entón, claro, cando quero vou e cando non veño. En fin, isto é o pan de cada día do que pasa en Melide. Polo tanto, desde o noso punto de vista, entendemos que todo o que veña das administracións, tanto estatal como autonómica, é benvido para os concellos. Tamén é certo que estamos en outubro e que hai unha modificación orzamentaria que o voceiro da Adiante Melide nos acaba de poñer en conocemento, exactamente co 31.399,50, que é certo que é posible que despois de decembro teñan que vir máis modificacións orzamentarias, pero non vemos que se den de baixa outras aplicacións que non se levaron a cabo. E, polo tanto, si é certo que hai onde tirar, sin contar xa e entrar en gracias á presión que se exerceu no goberno estatal para que non se roubaran os aforros do Estado. E non me quería esquecer, que sí que me esquecín na primeira intervención respecto ao tema do centro médico, que non viña recollido nesta moción, que é certo que somos un dos poucos concellos de Galicia que non asumimos, que asumimos nós a limpeza, pero si é certo que tamén entrastes a gobernar en xuño do ano 19. Entendo que esa é unha xestión que ten que estar en riba da mesa para a apertura do novo centro médico e se podía haber feito algún movimento porque hai un acordo da FEGAM no que si entras si acordas eso en pleno, pois a Xunta atende o seu porcentaxe de mantemento do centro sanitario. É certo que tamén se en Melide se está a construir un centro de casi 3 millóns de euros, que o cal sería un pouco incoherente. Sen darlle máis voltas, reiteramos a nosa posición e creo que quedou suficientemente razonada. Moitas gracias. Moi ben. Bueno, eu vendo os medios de comunicación pola noite, pola mañán, ao mediodía, vexo o bon rollo na oposición que mantén o Partido Popular con respecto a este tema con outros grupos políticos. Desde logo, vamos, unha maneira excepcionalmente elegante de facer a oposición. Pero iso non fai falta que, non é máis que encender a televisión. Vostede sempre me protesta se nos salimos da moción. Falou usted así de soslayo do remanente de tesorería e utilizou vostede a palabra roubar. Non, fixeron unha proposta. Entonces, non me vai contestar ao respecto a este tema, pois sacou usted tema, eu estou contestando, roubar non, fixeron unha proposta. E entonces, esa proposta, os concellos poden aceptala ou non. De todas formas, non vin a nadie aquí do goberno con unha pistola que me dixera, oiga, deme usted a pasta. Non é o caso. É dicir, fixeron unha proposta, e a proposta, pois non saliu. E non saliu polo que todos sabemos, porque foi o Parlamento, non saliu. Por qué? Porque non tiña os votos suficientes. Pero o de roubar, esas son palabras gordas que tamén se van colando. E volvo a insistir no bon rollo. Limpar, desinfectar. Gato blanco, gato negro. A cuestión é que nos pagamos os dous gatos, o blanco e o negro, e seguimos sin a pasta. É dicir, colaborar foi o screening, sabe? Eso é colaborar. É dicir, oiga, teñen ustedes un gromo, teñen ustedes un problema. Falose cas autoridades sanitarias e colaborar é dicir, pois vamos facer un screening, vamos, e lo pagamos nosotros. E nos poñémoslle a intendencia, porque nós non estamos
capacitados para facer un screening, lógicamente. Iso é colaboración. Do mesmo modo que moitas veces en este tipo de cuestións sempre, cando se gobernou, pregúntase por cousas que antes non se fixeron. Iso é curioso. Vosotros non hicimos nada, pero vosotros que hacéis? Ben, en total, a cuestión é que nós temos que pagalo. Temos que pagalo. Nós tomaremos as medidas que correspondan para defender os intereses das arcas municipais, evidentemente, e faremos o que fagan outros concellos con respecto a este tema. Bien, unha vez dito isto, entendo que xa consumidas as dúas intervencións por parte de todos os voceiros, vamos proceder á votación. Vamos proceder á votación da moción sin ter en conta cando se faga esta votación, entendemos que se a moción que presenta o Partido Socialista sale adiante, desestímase a emenda do Partido Popular, entendo. Entonces, vamos a votar para que quede claro a emenda do Partido Socialista Obreiro Español. A moción, efectivamente, perdón. A moción. Bueno, entonces, votos a favor da moción do Partido Socialista Obreiro Español. Votos en contra. Xa non vou decir o tema das abstencións porque entendo que queda aprobada a moción do Partido Socialista Obreiro Español e desestimada a emenda do Partido Popular. Vale. Entonces, mocións, rogos e preguntas. Con respecto mocións, rogos e preguntas, temos un documento do Partido Popular onde se nos fan unha serie de preguntas para respostar, que así será en tempo e forma. Entonces, se non hai algún rogo, alguna pregunta. Temos as preguntas pendentes do outro pleno nada máis e non temos ningún robo. Ben, de acordo. Entonces, entendo que se levanta a sesión.